Hola, mira, estás ahí en Marín. Hay adeos por la folga del sector de elaborados, un sector bastante precarizado, un sector mayoritariamente femenino, y un sector que leva con convenio parado 2 años y que leva 20 años con un convenio que é o máis duro de todo o sector. Como se romperon as negociacións o 24 de setembro, pues bueno, convocáronse 3 días de folga neste sector e por unhas reivindicacións bastante básicas que parece mentira que ás alturas que estamos de século ainda hai que facer, como son 14.000 euros de salario mínimo anual, ter horas para levar as críos pequenos ao médico, que non se teñen, que a xente que traballa de noite cobre por traballar de noite. Pedimos unha reducción de xornada porque este sector ten a xornada máis alta de todo o sector de alimentación. Bueno, esa patronal non está disposta a esas cousas. Unha patronal que ademais non está en crisis, que se gaba de ter uns beneficios maiores do 11% no último ano, como dixeron aí en Consemar. Bueno, e aquí estamos nas fábricas e nas empresas pois paralizando no día de hoxe o 100% da actividade en todo este sector e reivindicando, pois, como solemos facer sempre os traballadores, na loita a pé de rúa.